O Concello de Vilagarcía volve poñer en marcha os campamentos de verán, unha iniciativa que permitirá á xente máis moza realizar diferentes actividades lúdicas e de ocio durante as vacacións estivais. Os campamentos contarán con todas as medidas sanitarias e dividiránse en varios grupos segundo os tramos de idade, os máis pequenos de 4 a 7 anos. Seguir tendo ese tipo de protocolos, pois os campamentos van a establecerse dende o 1 de xullo ata o 14 de agosto para os máis pequenos, para nenos de 3 a 7 anos, faránse en diferentes aulas. A verdade é que os temos que dividir bastante, polo que te comentaba, pero os teremos tanto no Área Longa como no Colexio do Piñeiriño. Esperemos tamén sacalos moito, facer moitas actividades ao exterior, porque a verdade é que os pequenos merecense pasar un bo verán. A xente máis moza de 8 a 16 anos terá outro tipo de actividades. Estes nenos tamén estarán divididos noutros dos grupos, de 8 a 11 anos e de 12 a 16 anos. Cada vez vamos intentando dar máis alternativas, son alternativas lúdicas e de ocio. E queremos dar máis porque sí que os pais dinos que a partir dos 8 anos non atopan moitas posibilidades. Así que vamos a volver a ter os campamentos medioambientais, van por quincenas, campamentos medioambientais e de natureza e arte. Eu espero que con estas dúas temáticas se podan facer campamentos moi interesantes para os rapaces e a rapazada de Vilagarcía. Poderán inscribirse todos aqueles nenos e nenas cuxos pais estean traballando ou en ERTE. O obxectivo é favorecer a conciliación familiar. Este ano temos que manter o tema de que se faga para a xente que este traballando, que este neste momento traballando, aínda que volvemos a meter o tema do ERTE, porque entendemos que hai xente que pode estar neste momento no ERTE e poñerse a traballar mañá. Entón, hai que dar esa opción de conciliación a uns e a outros. O prazo para inscribirse abriu este martes e os interesados poderán realizar inscripción no rexistro do Concello ata o día 22 de xuño.